O alcalde de Ribeira e o Concellerio de Infraestructuras e Obras acudiron a Rúa Cambra, en Palmeira, para supervisar as obras. Estamos na Rúa da Cambra, en Palmeira, para supervisar a execución das obras de senamento, abastecemento de auga e pavimentación desta Rúa da Cambra, que é no lugar de Palmeira. Desde o Concello de Ribeira insisten en que o benestar dos veciños e veciñas é algo primordial e que con estas pequenas obras axudan a mellorar o día a día, e non só do núcleo do concello, senón das parroquias que tamén precisan a atención e servizos esenciais mellorados. Para o Concello de Ribeira está sendo prioritario a instalación de servizos básicos nas parroquias do noso concello. Dixémolo dende hai moito tempo que estes servizos básicos que lle dan un un benestar á poboación son para nós esenciais. Esta obra chega tras peticións veciñais as cales o alcalde asegura que teñen en conta para todas as actuacións, recordando tamén que no día de onte tiveron unha reunión veciñal aberta en Palmeira para escoitar as súas queixas, rogos ou suxerencias. Os veciños e veciñas de Palmeira levaban moito tempo demandando actuacións nesta rúa porque había problemas coa presión da auga, tamén o abastecemento podía romper porque era dos máis antigos e, portanto, vemos que con esta actuación imos solucionar moitos problemas. No día de onte tamén nos reuníamos cos veciños e veciñas de Palmeira nunha reunión veciñal aberta e recollíamos todas as súas peticións de cara a elaborar os novos orzamentos deste ano. Para esta obra na Rúa Campra o investimento chega a case 65.000 euros e según os responsables de obra terá como data de remate finais de maio. É un investimento que está sendo superior aos 65.000 euros e que rematará aproximadamente a finais do mes de maio.